Moi ben. Pois, bueno, o Concello de Grove con este premio o que quere é visibilizar tanto o traballo das mulleres como as mulleres en todos os eidos da vida. E agora xa imos pasar á entrega dos premios e vou pasar do terceiro ao primeiro. Só temos aquí en presencia o primeiro. Entonces, vamos poñer os vídeos. Eu vou a facer bastantes paseos hoxe, vou entrar e salir varias veces, e como o escenario é pequeno, pois así tamén fago perna, vale? Entón, o terceiro premio, vai a salir aquí un home que nos vai a agradecer ás presentes que lle deamos o premio. E o terceiro premio, nesta 15ª edición do concurso de fotografía polo 8M, é para José Luis Méndez, por la súa fotografía Más de Sabedoría. E dentro do vídeo. Non sei se para Logramos recibir este tercer premio en la 15ª edición del concurso de fotografía convocado por el Día Internacional de las Mujeres. Un certamen que tras 15 años de trayectoria ya se ha consolidado como un referente para dar visibilidad al papel de la mujer en la sociedad. Mi más sincera enhorabuena al resto de premiados y premiadas y mi agradecimiento al Concello de Grove por seguir apostando por la cultura y por este espacio de reflexión tan necesario a través de la fotografía. Espero que disfruten de la exposición y que las imágenes allí expuestas nos ayuden a seguir conociendo el valor y la forma cotidiana de las mujeres trabajadoras en todos sus ámbitos. Muchas gracias. O segundo premio é para Javier Ferrer Chus, leo tal cual, eu dos idiomas, mira que miña nai mandou má de Monse desde os 6 anos, 5, pero non hai maneira, chico. Ti que despois cando o Centro Dramático Gallego a traballar, a lingüista sempre di que teño un gallego precioso. Pois está un pouco encasillado. Bueno, o caso, o segundo premio é para Javier Ferrer Chus, que presenta a súa fotografía Trabajadora de la Calle. E tamén hai un vídeo. Buenos días. Estoy encantado de recibir este premio de fotografía del Concello de Grove. Es un orgullo inmenso, especialmente por tratarse de una temática tan necesaria como la mujer. A través de mi cámara he intentado capturar no solo la imagen, sino la fortaleza, la esencia y la historia que cada mujer proyecta. Mi agradecimiento al jurado por valorar ese trabajo y al ayuntamiento por abrir nuevos espacios que visibilicen su papel fundamental en nuestra sociedad. Dedico este reconocimiento a todas las mujeres que con su esfuerzo diario inspiran cada uno de mis disparos. La fotografía es una fotografía realizada en India y es una trabajadora que está en un horno de cal, ¿no? Una vez ya procesada la cal, calentada las piedras calizas, bajan en un torno y tanto las mujeres y niños también que habían, pues meten en sacos para su venta y tal. Un trabajo muy duro, como todos los que se suelen hacer en India, con una medida de protección y un trabajo pues realmente que nosotros lo vemos desde una perspectiva insana e insalubre e indecente. Pero bueno, gracias a todos y nada. E agora sí, o primeiro premiado, o que leva o primer premio, sí que está aquí, creo que está por aí, non, está aquí, anda por aquí por diante. É que Víctor cambiou unhas cousas 5 veces, entón eu retentiva teño a xusta. Entón, o premiado está por aquí. E a que vai entregar o premio, que é Elisa, da Asociación Española contra o Cancro, tamén anda por aquí. Entón, agora van a confluir aquí no centro. Pero antes de que eso pase, eu vou vos dicir quen é o premiado, vale? Pola súa fotografía Al mal tiempo, buena cara, de José Luis Millán Coira, leva o primer premio deste concurso de fotografía de 2026. Así que, por favor, José Luis Millán Coira e Elisa Lamelas van así a confluir aquí no medio. Así como si... ¿Onde está José Luis? Por favor, vamos a dar parte a José Luis. Moitas gracias, Elisa. Vente.
perdón, José Luis. É que José Luis non me conoce, perdón. Un bico moi ben, perfecto. Ah, que non dixen que levan cartos polos premios. Bueno, perdón, José Luis, non. Non, que levas cartos polo premio. Claro, pois iso é perfecto, porque os artistas non vivimos do aire, non? E o premio primeiro é de 350, o segundo é de 250 e o primeiro de 150. Eso sería. Moitas gracias, Elisa. Moitas gracias, José Luis. Podedes ir por aquí ou por ali, por onde cairades. E ya está. E logo por ali. Ai, a foto! Non, se lo fixaron, non? Sí, xa está a foto. Chicas, por Dios, Gracias, José Luis. Cando falín con Víctor antes, dixenlle, si xa sabedes como me poño, para que me convidades? Ben, e agora vamos a presentar a seguinte, vou presentar, que non presenta nadie, que para iso veño eu aquí a presentar, vou chamar outra vez polas mozas do Grupo Silencio, porque nos van a interpretar nesta ocasión, hoxe, mañá e sempre, de Tanxugueiras e Valeria Castro. Así que un forte aplauso para o Grupo Silencio.
Pois chegamos ao motivo que nos reúne hoxe aquí, o motivo principal, que é premiar a estas mulleres bravas mecas. Hoxe vamos a entregar primeiro o premio individual ao premio Meca. E vou vos falar dunha muller que no 2008 decidiu deixar o seu traballo nunha oficina. Empezou así a pensar que se cadra non era o seu sitio, que non se imaginaba toda a vida sentada ali entre 4 paredes, pasando tantas horas nun lugar que igual non lle aportaba tanto. Entonces decidiu deixar ese traballo que tiña e empezar a facer o que fixera toda a súa vida, porque esta muller da que vos vou falar, da que vos estou falando, criouse entre cunchas, porque a súa nai e as súas tías eran colareiras, e ela criouse entre cunchas e sempre xogou con elas e facía colares de toda a vida. Entón, eso, no 2008 decidiu que se cadra non quería que a súa vida, díxome así cando falei con ela, dixo: eu quería que o meu traballo formase parte da miña vida e que non fose algo estanco. Entón, desa maneira, pois decidiu deixar o seu traballo estable co seu apoio, co apoio da súa familia e dedicarse aos colares. E cando falei con ela, díxome: eu non fago souvenirs que quedan tirados en caixóns, eu fago pezas cun aporte artístico. E xa é hora de que as colareiras se lles recoñeza o valor que teñen. E despois contou unha cousa que eu non sabía, que resulta que en toda Europa o único lugar no que se fan colares de cunchas é no Grove. Sabíades isto? Eu non sabía. Sí que é verdade que son os colares da Toxa de toda a vida, pero cando me dixo é o único lugar, sí que dixen, pois igual hai que facerlle unha festa a isto, non? Porque, pareceu moi importante. Ela di que ademais non é só facer este traballo, senón reivindicalo e darlle o valor que ten e recoñecer a todas as mulleres que casualmente, mira ti, as colareiras casi todas eran mulleres ou sí, casualmente igual non ten o reconocemento que merece. É por iso que para min foi moi gratificante saber que este ano lle daban o premio, este recoñecemento a Monse Betanzos, porque de alguna maneira, recoñecendo a Monse Betanzos, estás recoñecendo a un oficio tradicional que chegou ata nós e que con Monse Betanzos leva hoxe un premio aquí, non? Eu creo que é moi importante. E agora, como eu vin aquí a dar paso a vídeos, pois vou vos dar paso ao seguinte vídeo, que é un vídeo que lle fixeron a Monse Betanzos que ben o merece. Así que dade un aplauso aí ao vídeo. Foi capaz, xunto con outras mulleres daqui do Grove, súa nai a primeira, de transformar un oficio artesanal, tradicional do Grove, que iso tamén é moi importante, en algo con un valor inmenso a nivel artesanal, pero tamén a nivel de innovación, a nivel de deseño, de moda, e leválo polo mundo con moitísimo orgullo. O selo da artesanía de Galicia sigue sendo un selo que leva o mellor da nosa terra por todo o estado, porque todo o mundo sabe que cando compra unha peza de artesanía de Galicia está comprando algo bo, non está comprando algo feito con descuido, e precisamente artesanas como Monse son as que te poñen ese cariño e ese traballo para facelo algo tan bo. Monse merece o premio precisamente porque destaca ese traballo artesano, ese traballo que é tan do Grove, e ademais aquí sí que vou facer un alegato feminista. Falase do Grove como Porto Mariñeiro, como zona turística, pero detrás de todo ese traballo hai un traballo moi importante das mulleres que sosteñen todo eso, e as colareiras son eso tamén, mulleres que sacaron de algo tan común como as cunchas que había no mar verdaderas obras de arte.
Eso é realmente moi importante. É algo tan, ademais, tan específico daqui. Eu creo que hai moita xente do Grove que non tan sequera é consciente de que eso é así. Por ser unha colareira é que leva xa o oficio desde pequeniña dentro, porque íbamos ao colegio, eu a miña irmá, e cando chegábamos do colegio xa mamá xa nos tiñan os montonciños das cuchas para facer, tiñamos unha tarifa, 2 ou 3 collares ao día. E no inverno salíamos e dicía, non podedes xogar mentres non fajades a tarifa. E ella, a correr. E sabedes que aquí no Grove está a chover sempre, xa chovía daquelas, moito. E ás 6 da tarde xa era noite fechada. Cando acabábamos dicíamos, mamá, xa acabamos. Pero a hora de noite, a cenar e pa cama. Eso collestelo como un castigo, pero despois xa lle fostes collendo un cariño que xa non podes pasar ningún día sin coller a agulla. Ainda me pasa hoxe, Ainda me pasa hoxe. Os anos vou nos tendo, pero cada vez gústame máis este traballo. É que non podo renunciar a él. Ela chegaba do colegio, non a obligaba, non, eu non fun tan dura, eu non a obligaba. Pero como estábamos, tiñamos unha habitación solo para iso, ela xogaba no medio das cunchas. Despois pedía unha agulla e dábarña e ela facía algo, o sea, o xogo dela era no medio das cunchas. A anécdota máis fuerte que tuve, que foi primeiro desgusto, despois non, despois orgullo. Un día que me chega a casa e dime, mamá, pareceme que me vou a dedicar ao teu. Nunca nos faltou de nada, ganas máis que a min. Eu estou entre 4 paredes e un ordenador. Non, e dixen, eu que me estás contando? Le di un desgusto, porque claro, tiña un traballo cerca da casa, non collía autobuses, non collía coche, e sacrificámonos para que ela tuvera a súa carreira. E dixen, pero que me estás contando? Espera un pouco e pensa ben. Non, é que xa teño claro. Le vi un desgusto como ao mundo, pero hoxe en día estou tan satisfeita do que está facendo e aonde ela chegou que non xo sei explicar. Estou moi orgullosa da miña tía. Veuse con moitas dificultades, e non renunciou nunca. Eu ao mellor xa tiña tirado a toalla, ela non. Ela dixo, mamá, que eu non me podo equivocar tanto. Isto teño que chegar a donde quero. Non renunciou nunca. E tuvo difícil, É ese o mérito que lle dou a miña filla, que sempre tuvo claro a onde quería chegar. E de feito chegou. E este premio ahora a nós, dixo a nós, é a miña filla, pero claro, eu inclúyome porque eu traballo con ela. Pero bueno, é pa ela. E foi unha satisfacción e unha sorpresa grandísima. Non esperábamos porque non sei se atreverme a decir, por voucho decir. Non foi moi reconocido este oficio no Grove, non foi moi reconocido, pero agora sí. Agora cando chegan as navidades, cumpleanos, a xente do Grove ven ao noso taller para facer regalos, o sea, agora sí. Entonces este premio vennos de perlas, de perla. Pois Monse, miña nai, desde sempre tuvo esta disciplina de ter un traballo, de estudiar, de servir para a familia, de traer diñeiro para casa e tratarnos a todos ben,
pero houve un momento que, pois eso, tiña un traballo de oficinista e de repente, pois, deixou de gustarlle, pois lle aburreu, porque era unha oficina nada máis, e dedicouse ao que sempre pois aprendeu desde pequena, no? Que era de colareira, e montou o seu oficio deso. Eu da miña nai, pois, o que quero inculcarme, por así decirlo, é ter esa capacidade de saber cambiar de aires, non ter medo a saber o que vai a pasar. Por exemplo, se co meu oficio que vou a ter, se non me gusta no día de mañán, pois poder dicir, bueno, pois teño o oficio de colareira para seguir tirando, xa que teño unha base pequena, pero saber que eso está aí, e poder ter esa capacidade de cambiar de aires, de saber o que quero. O ambiente que se respira é de todo o día entre cunchas, na casa non hai máis que cunchas, é o oficio que leva toda a familia, ao final. Pai, nai, abuela, é o que veo antes. Eu creo que merece o premio Meca porque foi un oficio que sempre foi moi tradicional, moi conservador, e a partir dela como que deu un escalón hacia arriba. Estendeuse tanto a nivel por Galicia, por España, incluso a nivel internacional, levando sempre o nome do Grove por diante e dándolle como unha volta máis moderna a ese traballo. Moitas felicidades, Cielo, por ese premio, reconocimiento ao teu traballo e, sobre todo, a esa trayectoria tan complicada por momentos, pero sempre con tanta ilusión e tanta pasión conseguiste levarlo adiante. E non podo dicir outra cousa máis que me sinto moi orgulloso de todo o que faz. Quérote, siga así. Moitos parabéns, miña monsiña, por ese merecido recoñecemento. Bicos e por moitos máis. Hola, Monse, felicidades por tu premio tan merecido. Por ter ese esfuerzo tan grande que haces, guapa, sigue así. Enhorabuena, Monse. Seguro que non vai ser o último premio. Enhorabuena, Monse, por este premio merecidísimo, por tu ingenio, por tu constancia, por tu creatividad, por visibilizar a todo un gremio de mujeres de distintas generaciones y por darle futuro a un oficio que estaba condenado a desaparecer. Qué orgullo que seas profeta en tu tierra. Felicidades. Agora, Monse hoxe non pode estar con nós, pero están máis a súa nai e a súa filla Carla. Así que, por favor, dadle un aplauso moi forte que vamos subir por aquí pola escaleira. Seguiu aplaudindo que ya lle queda un paso. É surreal. Olha, teño unha non sei se, creo que non o saben, bueno, Víctor díxome que non, pero hai un vídeo para vos, bueno, é para toda a xente, sí. Entón, se vou a apartar, eu vos tamén un pouco para que a xente tamén o vexe, vamos poñer un vídeo, vale, vamos facer a pasar así un pouco mal. No, pero poñéndemos ali un pouco para atrás, para que se vexa e listo. Non vale chorar, Aí estades ben. Boas tardes a todos os veciños e veciñas de O Grove. Moitísimas gracias por este recoñecemento, gracias ao Consello Local de Igualdade do Concello de O Grove por haber pensado en min para este recoñecemento. Faime moitísima ilusión, honrame moitísimo e, bueno, isto é unha mostra de que non é verdade cando se di que un non é profeta no seu pueblo. No meu caso, demóstrase que é todo o contrario. Son profeta no meu pueblo, a miña xente, os meus veciños sempre me mostrades cariño, preocupación a donde vou, que chegue ben, que teña suerte. Así que aproveito o momento para agradecervos a todos tanto cariño. Sinto moitísimo non poder compartir este momento físicamente aí con vos, pero que sepades que me encontro en Valladolid representando este oficio que tanto quero, que é o de collareira, e que desde aquí
vos agradezco moitísimo, moitísimo este recoñecemento que jamás eu hubiera pensado que tería. Bueno, perdonadme por emoción. A partir de aquí, solamente quero agradecer, por suposto, a miña familia, a miña nai, que é a miña mentora e a que me transmiteu o oficio, o meu marido, que é un gran compañeiro de vida e se integrou nesta empresa, neste proxecto, como se realmente eu era nacido en él, a miña filla Carla, que é o meu motor e a miña inspiración, e a todos vos, porque sempre me fixestedes sentir moi, moi querida. Así que un abrazo e moitísimas gracias. Tamén quero ter unha mención especial para as collareiras que cando eu era nena iba a vender a toxa nos veranos, o bebía como un castigo, pero a convivencia con elas, os momentos, as conversacións, o compañerismo, non cabe duda que foi unha semente que contribueu a que isto sexa o que hoxe é. Así que, gracias a todas elas e as mulleres que colaboran diariamente coa miña familia e comigo, alixerándonos o traballo. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias. Agora vamos a ver. Eu si non recorte aumentar os 5 meses do día, non estou contenta. E agora vamos a dar o micro para que vos faledes o que queirades falar, se tedes algo que contarnos. Bueno, boas tardes, eu son Carla, a filla de Monse, está aquí tamén a nai de Monse, Meis. En primer lugar, como xa vistedes no vídeo, ela non pode estar aquí porque está en Valladolid, pero vimos no seu nome para recoller este premio. Queremos agradecervos por este recoñecemento e tamén por poñer en valor o que ven sendo unha trayectoria do oficio de Monse, que, por decirlo así, ela sempre leva o nome do Grove por diante a onde vai, a todas as ferias que está facendo. Tamén queremos, pois, agradecer que destaquen tanto o valor que hai detrás de cada produto, que o esforzo que hai ao facelo, que moitas veces non se pode apreciar, pero visto desde a casa, visto desde como o fai ela, pois ten moitísimo valor. E tamén dar as felicitacións á tropa das Monchas polo seu premio e moitas gracias. Menudo documental, non vos vou a facer esperar máis, non vos conto nada, que xa está todo contado. Gracias a todos. Solo deciros que isto é Grove calidade. Moitas gracias. Pois vide para aquí e agora vamos a facer entrega do premio. Vide. Eu, como vedes, estudín arte dramático, Entón teño moito dominio do espacio. Moi ben. Agora sí, vou pedir ás entregadoras que nos acompañen no escenario. Elas son Maite Jaliñanes do BNG, Daniela de Grove Makers. Bueno, ela é Daniela, dixeno ao revés. Ela é Daniela de Grove Makers, Maite Jaliñanes do BNG e falta Pini Naveiro de Engroves. Así que, por favor, para ser entrega, vou apartar. E agora vou-vos a pedir que saquedes unha foto. Vou-vos a pedir que vos poñades así cara a este chico, que non é este o que vos la saca, pero non importa, e vamos a sacar unha foto. Xa sodes! Moitas gracias. Sobre todo por aguantarme a min na tarde de hoxe.
Pois xa está o premio individual e tamén hai un premio colectivo. E o premio colectivo este ano, 2026, vai para unhas mosas que un ano que non se facía os jaroulos, dice, ese ano os jaroulos... É verdade ou non? É que, Andrea, a min contaron así, que hubo un ano que non había comparsa das que iban a algunhas delas, e te lo dixeron, por facemos nós unha. Ai, mima! Bueno, buenas noches. Ai, Dios mío. A bayuca. Bueno, todas sodes amigas. O importante é concursar. Ai, mi madre. A pouco máis tío para esconderetes á cabeza. Bueno, pois resulta que un ano non había comparsa da bayuca. Entonces, decidiron xuntarse unhas cuantas delas e dixeron, bueno, en realidade foi nun anuncio, nun ensayo de 5 ensocas, entón decidiron xuntarse e dixeron, pois entonces vamos a irnos este ano, vamos a facer unha comparsa e tal. E era como para ese ano, elas plantexaron así como algo efímero, pero resultou que aquilo de entroidar, como non, colleronlle justo. Entón, dixeron, pois agora xa que estamos, vamos outra vez. É verdade ou non? O da bayuca non, pero isto non me deixar mal diante de toda esta xente. Non me contar mentiras. Bueno, entón, o ano seguinte volveron a concursar e levan xa 10 anos, non? Este foi o vosso 10º entroido. O caso é que elas non son unha comparsa calquera. E eu isto vivo así, e isto vai falar a Tenea, non a señora que presenta os premios, que a verdad que non se diferencia moito. Pero non son unha comparsa calquera, porque son unha comparsa que leva por diante todas aquelas cousas que a elas lles importan. Entón eu, así a título persoal, sí que yo quero agradecer, porque ser unha moncha non é calquera cousa, porque elas teñen claros moitas cousas. Teñen claros que para ir na comparsa das monchas é ter un altavoz. Entón elas aí, nese altavoz que teñen, pois falan das cousas que lles importan, falan dos dereitos das mulleres, tocan música tradicional, que isto é moi importante, e hai xente, contaron a min, hai xente que lle di, bueno, a ver, un ano coas gaitas está ben, ou coas pandeiretas, pero outro máis, porque parece ser que hai instrumentos, non? Que só levaron como para un momento, non? Como se non levaran como se non se levara coa música tradicional de que o mundo é mundo. Entón, elas tamén deciden eso, así, políticamente, case diría eu, e deciden poñer aí pois as cousas que lles importan e falar dos temas que lles atravesan. E iso non é calquera cousa, nos tempos que corren, porque poden che cortar a cabeza, sabes, por estas cousas. E se non mira de pouco que está pasando. Elas falaban tamén, cando falei con Andrea, que foi co que falei, decíame, bueno, é que facendo a festa sí, pero non somos reivindicativas. E eu, cando me dixo isto Andrea, pensaba, claro, é que se ven a revolución, que se non a podo bailar, non é a miña revolución. Eu creo que elas, se teñen unha capacidade máis grande, a capacidade máis grande que teñen é iso, de reivindicar facendo algo que é maravilloso, que é facer a festa. E todos os torreiros de Galicia tamén son espazos reivindicativos, entón, creo que, bueno, eu emociono moito con elas, perdón. Pero, bueno, sí, podedes, Bueno, non me vou liar máis porque teño moito rollo e María xa está mirando seguro o teléfono para ver cando me levo enrollado. Imos dar paso ao vídeo das monchas. Bueno, chámase a tropa de Moncha a Caralla, perdón. Monchas é cariñosamente. E imos dar paso ao vídeo. E vou a pasar. Moitas monchas sin pertenecer á agrupación das monchas, a que lle chamamos nós monchas, a esa muller brava, con forza, con ganas, que sempre está disposta a todo e que nadie apare. Esta muller que vai con unha bata, normalmente está na casa, pero se ten que ir a facer un recadiño, vai coa bata igual, sin problema ningún. Esa muller que nos criou,
esa muller que sempre está, esa muller que chamas por teléfono e di abuela, que vamos a comer 20, hai pa 20. Todas esas mulleres que tanto fixeron por nós e hoxe privilegios que non son privilegios, que son igualdades das que nos disfrutamos pola labor que elas fixeron. Eso é ser unha moncha. E hai monchas de antes e hai monchas de agora. Son nosas abuelas, nosas nais, algo que me gustaría ser a mí, que é moi difícil, pero ojalá pudera ser eu así, por miñas fillas, miñas netas, ojalá pudera ser, o sea, acoller a todos como fan elas sempre ter a porta aberta para todos. Eso creo que é o máis importante. Pois as monchas nacen un pouco dun bajeo, como decimos aquí no Grove, ou dunha broma, ou dun pique, como queiras chamarle. Isto foi máis ou menos polas navidades do 16, que facía poquinho que salíamos 5 en Zocas, salimos en outubro, e estábamos de cena. Tres das acompañantes de 5 en Zocas, Marta, Silvia e eu, formábamos parte, éramos comparseiras, e o ano siguiente, o sea, 2017, a comparsa na que íbamos, que era Bayuca, non salía. Entonces estamos de festa por aí, e un colega a picar, este ano non tedes comparsa, que vais sin carnaval, este ano non tedes comparsa. A picar, tío, pues para picar, tío, vámonos, como que no. Este ano vamos a ir sin 15 en Zocas, 5 en Zocas, no, 15 en Zocas. ¿Qué dices? Y que ya verás 15 Zocas. Y quedó ahí en una broma. Pero esa broma foi aí dando vueltas na cabeza e... tías, ¿y si esto, en vez de ser un bajeo, o levamos adiante? Que estás... vais echar olla, unhas vais echar olla, outras, pues sí, non podíamos hablar, pero con que vamos? Pues vamos coqueteras, con pandeiretas, con jaitas, co que sabemos. Falamos con algunhas das outras mulleres que veñan con nos na comparsa, a ver que lles parece a idea. E chamamos a María, a Miriam, Luisa, Susi. Hai este bajeo, que decides? Avanti. Pero avanti, así, si nós nunca, sabes, si que éramos comparseiras, levamos moitos anos en comparsa, pero non é o mismo participar que crear e formar. E nasceu así un pouco, pues eso, de un bajeo. Que idea? E de que vamos? Xa viña o entroido, xa viña en riba. Que facemos? Pois xa que vamos coa música nosa, coas nosas raíces, coa nosa tradición, pois habrá que buscar o acorde A. E saiu a idea do que son as mulleres bravas, as mulleres da terra, un pouco inspiradas nestas mulleres de Luis da Vila. E pois collemos un pouco ese concepto e leválo ao que é o entroido. Hai anos era formicillo puro. Hai anos isto creouse, tiñamos que ter axuda de outra xente, de nosos familiares para poder isto levar a cabo. Agora necesitamos esta axuda para que nos coiden os niños, os nosos pais, os abuelos, pero xa non necesitamos axuda para poder sacar isto adiante. Cambiou na nosa maneira de ver as cousas. Temos claro que queremos facer e a donde queremos ir. A evolución foi moi bonita, a verdad que sí, porque hai agora xente xoven, vou dicir xoven de 20 anos, 25, que antes o mellor tiñan 10 e agora teñen 20 e sempre quixeron estar aí. Bueno, a ver, un pouco non querían dar moito a cara, elas non queren dar moito a cara, pero despois sí que queren opinar e como que meterse aí no medio. E bueno, sí que foi moi bonito verlas crecer con nós. As monchas son reivindicativas porque son monchas. É que, vamos a ver, estamos protestando, nos cando nos din son de simpáticas. Creo que ainda non sabes como vamos. Somos protestonas, non temos problema en enfadarnos, en expoñer o que nos parece mal da sociedade. Ano tras ano podes verse na nosa crítica que sempre poñemos un tema social, sempre, ano tras ano.
Despois, algo que tamén temos na nosa crítica, que dentro do noso grupo que temos distintas ideas, que temos pais, nais, primos, distinta familia, e todos podemos cantar e sentirnos a justo co que estamos facendo, porque sempre estamos respetando todo o que estamos dicindo. Nas Monchas vas a ver unhas mulleres bravas da terra e que irrumpen no entroido dunha forma distinta, porque así como as outras agrupacións levan guitarras, bandurrias, algún metal, algunhas, nos apostamos pola nosa música, pola nosa tradición, polas nosas raíces, que son jaitas e pandeiretas. E o que nese momento nos tocábamos e podíamos quitarle proveito e seguimoslo facendo, seguimoslo defendendo hasta o día de hoxe. O noso é defender a muller, como sempre, defender a muller. Eu sempre digo que no Carnaval do Grove é como un puzzle, as comparsas. Entonces, ese puzzle pode haber 8 pezas ou 10 pezas. E máis ou menos cada comparsa ten o seu sitio, pero as monchas non encaixamos en ningún sitio deste puzzle. É algo distinto, non sei como explicarlo. A verdad que este reconhecemento do Premio Maca foi unha sorpresa, colleunos a todas, non esperábamos, vamos. Sempre se recoñece o traballo de diferentes colectivos e de persoas a nivel individual. Por que tenía que contestalo a xente que non lo deu, non nos mismas, non? Pero bueno, eu entendo que somos unha comparsa feminina, que desde, ainda que levamos pouco tempo, relativamente son 10 anos xa no entroido, dunha forma diferente, dunha forma de facer diferente, reivindicando sempre o papel da muller por diante, reivindicando os nosos dereitos, o noso lugar dentro do que o entroido, unha forma de facer distinta, como dixemos antes, sempre arraigada as nosas raíces, a nosa tradición, e creo que un pouco será por eso. Non sei por que nos dan o premio, porque a verdade que, bueno, estamos moi sorprendidas, todo moi ilusionadas, pero moi sorprendidas e moi agradecidas tamén. Que significa ilusión? As monchas nunca quedaron primeiras en nada, e agora resulta que no Grove a un premio colectivo. E agora sí, vamos a invertir a entrada, vamos a facer así esta diagonal que fixemos antes. Vou chamar primeiro as entregadoras do premio, que son María López do PSDG, e a Susana Millán, de Esquerda Unida, e a Lola Moldes, de Asociación Agrovello. E agora, a ver, é que non vos sei colocar, moi ben, así, diolo caso, que menos mal que me mandaron á universidade, verdad? Bueno, e agora sí van a subir aquí a recibir o seu premio a tropa de Moncha a Caralla. Un aplauso moi forte, por favor. Un pouco variante polo caso das fotografías. Así, moi ben. É que, a ver, isto necesitábamos un ensayo, porque son moita xente. Aplaudirille máis. Que son aqueles que son unha chea delas. Parecedes un equipo de fútbol. A ver, estamos. Cantas sodes? Oxe. Perfecto. Ahora sí, dale un aplauso que vou a poner.
diploma e máis o premio. Un aplauso, por favor. Ben, e agora vai falar María, non? María, por favor, colle o micrófono. Bueno, por si queres. Sí, oídes bien? No, espérate, que temos de isto. É inalámbrico. Xa mo dixo Iván, perdón, Iván. Vale. É que Onde te queres coller? Digo para casa. No, claro, exacto, a ver, estamos na casa, non? Siento máis cómoda aquí porque esto é... Di que si, chuleta. Puxen chuleta porque estou nerviosa. Boas tardes a todos. Antes de nada, queremos dar as gracias de corazón por pensar en nós, por este recoñecemento. A verdade é que ainda estamos un pouco sin palabras, porque este premio non esperábamos para nada. E precisamente por eso emociona ainda moito máis. A tropa de Monchacaralla nasceu no ano 2017, con moita ilusión, pero tamén cunha idea moi clara. Cantar no Entroido, sí, pero tamén reivindicarnos. Para nós non é só un grupo, é un sentimento, é unha maneira de estar no mundo, de decir quenes somos e de onde vimos. É risa, é loita, é unión, e sobre todo, é moito corazón. Dende o primer día tivemos claro que queríamos poñer en valor a muller da nosa terra, esa muller con esencia, brava, forte, traballadora, esa muller que tantas veces sostivo todo sen facer ruido, pero con unha forza inmensa. E iso intentamos transmitilo cada ano coas nosas letras, coa nosa música, coa nosa vestimenta e coa nosa maneira de estar. Hoxe somos ao redor de 40 mulleres. Como dixo, vou a dar o nombre de todas, porque a tropa de Monchacaralla teñe moita forza, Águeda, Ana Campos, Andrea Menéndez, Andrea Vidal, Ángela, Aroa, Clara, Claudia, Cris, Duna, Dunia, Goretti, Inés, Irene, Julia, Lara, Laura Besada, Laura Blanco, Laura Maquieira, Loli, Mara, Maritere, que a bautizamos nos aquí porque había moitas Marías, María Campos, María López, Marián, Marta, Merce, Miriam, Rebeca, Sara González, Sara Otero, Sheila, Silvia Campos, Silvia Míguez, Sira, Susi, Tais, Xiana, Valeria. Este ano tamén tuvemos con nós os nosos pequechiños que da igual que sean miniñas que miniños, que eles son monchas. Vega, Nacho, Aine, Pedro, Carme, Amaro, Candela, Vega, Maia, Gael, Lucas, Daniel. Todos eles somos as monchas, pero tamén este proxecto é de todas esas mulleres que pasaron polas monchas e hoxe non están, pero deixaron aquí unha parte de sí. Isto é tamén delas. Bueno, xa vedes que con micro estou moi ben. E queremos agradecer, tamén queremos felicitar e recoñecer a Monse Betanzos, unha muller colareira que representa o talento, a forza das mulleres da nosa terra, un oficio artesanal tan arraigado ás mulleres do noso pobo que ela soubo manter vivo, modernizar e levar moito máis alá, facendo que o seu traballo e a nosa tradición cheguen tamén fora de aquí. É unha honra compartir ese recoñecemento con Monse. Moitísimas gracias a todas as persoas que nos acompañaron neste camiño, especialmente as nosas familias, porque polo seu apoio constante, por sempre estar aí, incluso nos momentos de máis esforzo e sacrificio. Este premio emociona moito, moito, porque sentimos que non só se nos dá a nos, son tamén para todas esas mulleres que nos inspiran cada día, danos forza para seguir, para medrar, para continuar e seguir levando esa esencia ali
a donde imos. Recibímolo con moitísimo orgullo, pero tamén con moita responsabilidade de seguir sendo fiéis ao que somos, cantar, reivindicar e defender a nosa identidade. Moitísimas gracias de corazón. E agora sí, as conchas van facer o que mellor saben facer. Ese medo, unha
Arrómbanse ben, que son xeitosas. Moi ben, que me gusta. Ben, pois agora xa estamos chegando ao final desta gala, non? Que me dixo chuchu? É verdade, digo aquí. Te lo juro. Bueno, estamos chegando xa ao final, pero antes de marchar van a actuar de novo o Grupo Silencio e gustaríame que lle aplaudades con máis ansia que das outras veces. Porque agora viren de aplaudir fuerte, entonces, se a ela non lle aplaudides tanto, van a quedar un pouco disgustadas. Non sei se estaremos a son do grave, non o sei. Pero nós xa sabemos que somos así un pouco chovinistas. Son moitas, seguro hai familiares entre o público, por iso lle aplaudimos máis. Pero eu creo que estas mozas do Grupo Silencio que levan aquí toda a tarde con nós, ben merecen un aplauso moi grande cando aparezan. Esperad un momento, por favor, que vou presentar o tema musical. A canción que nos van a interpretar é Now, de Luarna Lubre. E con eso xa se despiden. Así que, por favor, como vos dixen, un aplauso ben forte para eles. Agora vou dar paso a José Antonio Cabelo Rico, o alcalde do Grove, que nos vai dicir unhas palabras. Así que, por favor, podes aplaudir tamén. Queres falar? Non. Como ti queres? Moi boas tardes a todas e a todos os presentes, moi especialmente boas tardes quixera saludar ao Consello Local de Igualdade pola elección das premiadas deste ano e sobre todo polo desenvolvemento desta gala aos compañeiras e compañeiros de corporación e moi especialmente tamén quixera trasladar un saludo ás galardonadas, ás recoñecidas, ás premiadas de hoxe, Montse Betanzos e a tropa de Moncha a Caralla. Creo que das palabras que máis se repitiron esta tarde poden ser forza e bravas, tanto na parte de Monse como das Monchas. Eu engadiría ademais arte, porque desde logo creo que é algo que une as premiadas de hoxe. A arte que ten Montse Betanzos
en facer, en combinar unhas cunchas que se recollen na praia a verdaderas xoias, a verdadeira arte. E con eso, primeiro, facerse unha carreira profesional e segundo, o que para nós é moi importante, trasladar o nome do Grove por canto sitio hai e hoxe mismamente, como decía antes, en Valladolid, representando esta arte das colareiras do Grove que, como ben se decía no propio vídeo e na información, seguramente non están recoñecidas como ben se merecen. Arte, intelixencia que teñen as monchas sempre ano tras ano, para que con esa arte, esa forza, esa bravura, esa capacidade, esa intelixencia, pois facer unha crítica social, sei moi ben do que estou falando, e desde esa crítica amosar a ironía que é para min o maior síntoma de intelixencia e de crítica que pode haber, sempre con esa sonrisa, sempre con esa forza, sempre con esa música, sempre con esa posta en escena, que a verdade penso que como dicía antes, este ano, como sempre, os premios están moi ben elexidos por parte das componentes do Consello Local de Igualdade. Son tempos difíciles para a igualdade, tempos complexos e desde logo coa idea e a sensación de que en vez de avanzar estamos retrocedendo. Solo hai que ver o que está pasando no mundo e nomes como Netanyahu, Putin, Trump, todo homes. E que como as mulleres non collades o poder, os homes imos acabar co mundo. Así que vos convido a todas que con esa forza e sendo bravas sigades dando pasos adiante, porque con vos a sociedade sempre é mellor. E por último me quería dirixir aos homes que estamos aquí hoxe en esta sala, en este auditorio e en xeral. Hoxe en día ser feminista é tan sinxelo como defender, promover a igualdade entre nós, entre as mulleres e os homes, así de simple e así de difícil. E o que quero trasladarlle aos homes, porque formamos parte desto, é que hoxe ser feminista xa non é unha opción. Ser feminista para un home hoxe é unha obrigación. E desde logo quero que nos comprometamos, pido, solicito, insto a todos a que nos comprometamos a ser feministas. Hoxe, o exemplo de que ser feminista vai facer un mundo mellor o vimos nesta gala. Desentono eu, que son home, pero todo demais, desde a conducción, presentación, interpretacións e premiadas mulleres. E que nivelazo de gala. Cando as mulleres dan un paso adiante, o mundo faise mellor. Así que non queda outra. Ser feministas máis que nunca. Moitas gracias e boa tarde. Isto chega ao fin, gracias ao... É que me encanta decir excelentísimo, e nunca teño a oportunidade. Opa! Gracias! Entonces, gracias ao excelentísimo señor alcalde. Pa que me chamades? Dijo eu. Bueno, o caso. Eu aquí ven que houve xente que tocou, as monchas cantaron, e como miña nai non sei se veu ao final, había moito norte e dixo que igual non miña. Miña nai pode testificar que eu se algo teño é que son bastante envidiosa. Pero bueno, é unha envidia así como de que me gusta comer yo pan ao do lado, tampouco é unha cousa de meter os dedos nos ollos a ninguén. Pero como elas tocaron, eu estaba preparando a gala e acordíme de Ángeles de Roimelo. Ángeles de Roimelo, unha señora que lle fun a recoller, unha muller maravillosa que me contou a primeira vez que colgou os panos a secar, bueno, unha muller maravillosa. Roimelo, sabedes onde está? Normal que vou eu, poñendo o nome do Grove por aí adiante. Roimelo é unha parroquia de Allariz. Bueno, esta muller díxome, mira, eso que se están a contar todas estas músicas que están aquí non é tan así, porque se fóramos tan parvas as mulleres como nos pintaron sempre, non había de haber cantijas como a que che quero cantar. E dixenlle, a ver, e entón se cantou, non?
Pero como Ángeles hoxe non veu e eu non canto tan ben como ela, vou vos a pedir que me axudedes. E como sodes xente boa, e sobre todo guiada, a vederme de axudar. Ela decíame, porque se hubo mulleres bravas é porque existe esta canción existe porque hai mulleres bravas. Entonces, moita concentración, a canción di así, as monchas seguro que saben todas. E di, e quer que lle quer, e vos repetides comigo, sí? Que na sabe? Todas. Perfecto. E quer que lle quer... Bueno, a ver. Moitos anos de compás, pero un pouco de ímpetu. E di así, e quer que lle quer... E quer que lle quer... Moi ben, ves? É que a canción tradicional, se algo ten, é que é intuitiva. E logo queren tocar a bandurria mala guitarra. Chico, isto vai intrínseco de nós. E quer que lle quer... E quer que lle quer... E quer que lle quer... Moi ben, está a prova feita. E quer que lle fajan a cama. E vos repetides comigo. E quer que lle quer... E quer que lle quer... E quer que lle fajan ben alta. Estou falando da bella que vos vou a falar agora, vale? Por si non colledes. E da que hai moita feminista entre o público. Vamos alá, xa sabemos, non? Vale. E despois di, Jesús que demo de bella, Jesús que cousiñas ten, e quer que lle fajan a cama, e quer que se metan con ela tamén. E eu acabo a copla e dixo, e que ben facía, e facía moi ben. E sabedes con quen se metía? A bella. Con outra moza. Toma! Vale, estamos listas? Sí? Vamos alá. Tens que escoitar... Vamos, no corjo. Vai alá. E quer que lle quer... E quer que lle quer... E quer que lle quer que lle fajan a cama. Esta parte, como vos sabedes afinar, facedela comigo. E quer que lle quer... E quer que lle quer... E quer que lle quer que lle fajan ben alta. Jesús que demo de bella, Jesús que cousiñas ten, e quer que se fajan a cama, e quer que se deite con ela tamén. E agora todas comigo, é que ben facía, e facía moi ben. Moitas gracias. Agora, chegamos ao final desta gala dos premios NECA 2026, o ano que ven son Argodas de Prata. Espero que pasarades unha tarde tan emocionante como a min. Eu sei que non todo o mundo chora tanto como a min, pero non pasa nada. Espero que pasarades unha tarde estupenda, que nos vexamos de hoxe nun ano, ou non, ou que traen a outra persona para presentar, eu non estou aquí pedindo traballo, coidado. Pero eso, que pasarades moi ben, e que nos vexamos moi pronto, se é tomando unha chiquita, pois moi ben, e se é nos premios NECA, pois mellor tamén. E agora sí, antes de despedirme, voulle pedir ás galardoadas e ás entregadoras que suban aquí para facer unha foto de familia. O resto do público, se queredes, podedes ver como se saca a foto ou podedes ir en paz e en gracia divina. Moitas gracias.